Onte domingo disputábase en Ribeira unha nova edición da Carreira pola Diversidade que organiza cada ano a Asociación de Persoas con Diversidade Funcional Ámbar. A cita deportiva reuniu este ano a preto duns 300 participantes, sumando todas as categorías en competición, incluindo unha andaina. O punto neurálxico da proba volveu a ser un ano máis a Esplanada de Coroso. Dende ali realizáronse as saídas e chegadas das distintas carreiras, dende os máis pequenos aos adultos, pasando tamén pola modalidade inclusiva. Non faltou a cita a presidenta da entidade, Milagros Rei, que presidiu o acto de entrega de premios xunto co resto de autoridades, entre os que se atopaba tamén o novo alcalde, Luís Pérez Barral, e representantes das distintas empresas e casas comerciais colaboradoras. A cita, ademais do carácter deportivo, tiña tamén unha finalidade solidaria. Este ano a entidade logrou reunir uns 9.000 euros, que serán destinados á renovación e nova adquisición de material deportivo do ximnasio no Centro de Recursos de Frións. Dende Ámbar quixeron agradecer a todos os participantes a súa colaboración, así como tamén ás distintas empresas e casas comerciais, que coas súas achegas fan posible que a carreira poida seguir desenvolvéndose. Un agradecemento que fan extensivo tamén ás persoas voluntarias que traballaron na organización da carreira, para que todo estivese a punto e non faltase nin o máis mínimo detalle.